Bien, neste vídeo vamos a explicar un primeiro exemplo moi básico de como que podemos utilizar o programa XDB, o xestor de bases de datos XML XDB para nosas prácticas. Tanto estas sean de consultas XPath ou consultas XQuery ou que sea traballar con varios ficheiros XML. Un vídeo anterior xa vimos como facer a instalación do software este. Vamos a empezar de cero, a instalación xa está feita, o único que vou facer é arrancar o servidor. Lembremos que para arrancar o servidor lle damos a Startup na carpeta onde tenemos a instalación, no meu caso está nesta ruta, Gardena aquí en C, nunha carpeta X de distribución, cosa que sea. Dentro da carpeta binaria teredes o Startup que o que fai é arrancarme o servidor. Ás veces arrancar este servidor tarda un pouco, sobre todo a primeira vez. Unha vez que arranca o servidor, acordámonos se está arrancado, vai dicir en que puerto está escoitando, que vai a ser por defecto 8080. Acordámonos que neste momento nós xa podemos arrancar desde a interfaz de web xa podemos arrancar a ese servidor, co localhost 8080, xa estamos dentro. Entonces, ahora, o primeiro máis básico para facer unha consulta sería desde a opción SQuery. SQuery vamos a poder lanzar aquí consultas XPath. Eu teño aquí exemplos de antes que xemos outro día que vou se os borrarei despois, pero o que é importante é que nós temos que facer as consultas vamos cerrando por aquí a ver se me deixa cerrar ficheiros primeiro vamos cerrar para que non teñamos tantos aquí, vale? Para montar unha consulta como sería unha consulta desde o principio, vale? Entonces, cada vez que irades fazer unha consulta, dades aí a pestañita e vamos cerrando os archivos. Vale, teño unha consulta nova xa, aquí onde nós faríamos as consultas XPath ou XQuery, igual que vimos co XPath Builder. O que pasa é que necesito meter aquí o archivo a quen lle queremos facer esas consultas. Por defecto, DB representa, podémoslo pensar así, como a base de datos na que estamos traballando, a base de datos XML. A forma máis fácil que eu creo que hai para meter aquí os archivos, e vamos a simulalo agora, sería utilizar un cliente. Hai outras formas, vale? Pero, bueno, para non complicarnos moito co gestor este, porque realmente a nós o que nos interesa xa non é a utilización do gestor, senón é saber facer as consultas, hai un cliente que podemos utilizar, tamén o vimos no vídeo de instalación, que é dentro da carpeta bin, tedes o cliente. Cando arranco o cliente, isto vai me establecer unha conexión con Basatos. Eu teño configurado sin ningún tipo de contraseña, que simplemente cando lle dei a conectar, xa se vai conectar ao meu entorno. Fixémonos que aquí temos un cliente, vale? Isto que estamos vendo aquí, agora necesitaríamos meter aquí o XML co que nos queremos facer as consultas. Aquí sí que vamos a poder utilizar ferramentas. Por exemplo, con isto almaceno uno ou máis archivos en la base de datos. Primeiro vamos a facer fácil, sin poñer estrutura de carpetas ni nada. Vou añadir un archivo. Cal vamos a añadir? Bueno, pois mira, vou facer o mesmo que fixen antes cando foi o tema de XPath. Se me acordo onde estamos, vamos por aquí, vamos a códigos, creo que era na tarefa 1, e teñamos un XML que era, este XML de aquí, se nos acordamos o mesmo de antes. Vou seleccionar só este archivo. De feito, fixado e busco xa me deixa seleccionar máis. Vale, dame aquí un aviso de que está almacenando os ficheiros. Salvo que haxe error, temos que esperar. Bueno, supónse que o almacenou, vamos a cerrar. Fixádonos que aquí se recargamos, refrescamos e vemos que aquí me aparece o ficheiro XML. Entonces, ahora aquí hai dúas cousas para facer consultas contra este ficheiro XML. Unha delas é utilizar o entorno web. Aquí parece que non aparece. Se recargo a página, debería de aparecer xa por aquí o ficheiro este. Vamos aquí ao directorio, vamos a DB, e sabemos que temos aquí o noso ficheiro. Vale? Pois nós, sobre este ficheiro, vamos a poder facer consultas. Como? Bueno, faríamos un novo documento, unha nova consulta, poñemos, cal era, non me acordo xa o que tiña este ficheiro tiña equipos, por exemplo, damoslle evaluar, e xa nos está devolvendo aquí na parte de abaixo as consultas igual que antes. Podríamos seguir facendo igual que antes, vale? Podemos agora a máquina, realmente evaluar isto, está nos dando xa a máquina, podríamos seguir falando, pois, tipo, por exemplo, executamos, está me devolvendo, vedes que me está, tipo de bien poñer algo mal, non sei se poñer algo mal, tipo, vedes que neste caso, espera que hai un problema de aquí, vamos darlle outra vez, evaluar,
Porque tipo non está directamente dentro de tipo, está dentro de hardware. É que é un poquinho máis lioso de ver, vale? Entonces temos que dentro de máquina, entrar en hardware, así sí que se me debería evaluar, e ahora tipo. Bueno, estades vendo como se pode facer a consulta, igual que tamén podría quedar igual que antes que puxemos o exemplo este, perdón, puxemos o exemplo este que era poñer aquí un corchete, quedarme co primeiro valor, pero isto a sintaxis xa miráramos o nome do porque teño dúas máis aquí, que, vale, quedaríamonos xa en cada máquina, co primeiro hardware, en cada máquina. Temos dúas máquinas, por eso me queda co hardware da primeira e o hardware da segunda. Vale, esta é unha forma de facer a consulta. Vale, podemos, cal é a ventaxa destas? Que podo crear unha nova consulta aquí, podemos ir poñer o tipo que é, pois XML, XQuery, o que nos queiramos. Vamos a poñer XQuery. XQuery é unha ampliación de XPath, o cal isto que estamos facendo aquí con XPath, as consultas estas van a funcionar como XQuery, e poderíamos facer outra consulta máis, pois mira, a que nos queiramos. Entón, podémoslo facer desde aquí, desde a interfaz web, ou podemos tamén facer a consulta desde o propio cliente. Se nos acordamos, cando estábamos no cliente, eu carguei este ficheiro desde aquí, doble clic, está me mostrando o ficheiro aí, estou vendo aí, é outra forma de facelo. Desde aquí tamén temos herramientas, bueno, temos distintas herramientas para conectarnos, non sei que, non sei cuánto. Bueno, temos o ficheiro, bastante herramientas que estamos mirando, e tamén temos aquí algo que, onde está? Herramientas. En herramientas temos consulta. Se executo consulta, aparece outra pantalliña máis. Esta pantalliña é exactamente a mesma, non, moi parecida que teñamos no Builder. Esta pantalliña está executándose sobre esta consulta e eu podo poñer aquí, igual que facíamos antes, equipos, vou dar a ejecutar, estame sacando abaixo o resultado dos equipos. Podo poñer aquí agora máquina, vou ejecutar, está me devolvendo a máquina. Entón, isto tamén me sirve para facer consultas XPath. Resumo, nós, para cargar un ficheiro no noso SXDB, o mellor é que o fagamos desde a opción cliente. Unha vez que nos conectamos con cliente, aparecerá unha pantalla como a que vistes antes e ao final desa pantalla de cliente entraredes nalgo como isto. Desde isto podemos crear ben unha estrutura de carpetas, bueno, despois xa explicaremos que significa isto das coleccións, pero é simplemente para que ahora poidamos facer consultas. Podemos crear unha colección. A colección transformase como se fora unha base de datos que credes que é a base de datos de personal. E dentro desa base, podemos poñer un exemplo, se queremos. Imaginémonos que temos RRHH, que vai ser a nosa base de datos. Estou creando unha base de datos RHH e agora dentro podo crear archivos. Bueno, pois vou meter aquí dentro de archivos este ficheiro. Vale? Cerramos, actualizo. Entón agora é como se tuveramos un ficheiro que está aquí fora, un ficheiro ao que eu lle estou facendo consultas cando queira, un ficheiro único, pero tamén temos RRH que é unha base de datos que ten un ficheiro dentro que podría ter varios. Entonces podemos deberíamos cargarlos desde aquí os ficheiros, con unha estrutura correcta, creando a colección, creando o archivo dentro. Despois desde aquí, para o ficheiro que queirades ou para a conexión que queirades, tedes a opción de facer as consultas con esta ficheiro, bueno, aquí é unha consulta XPath, XQuery ejecutaríase listo, e tamén tedes outra opción que é facelo desde a propia interfaz web. Desde a propia interfaz web, se cargastes o archivo e recargades outra vez a páxina, deberían aparecer aquí no directorio, no sistema de base de datos, fixados que está o archivo de antes, pero tamén está o RRH. Entonces, isto podría representar como se fora unha base de datos, onde eu vou cargando os meus distintos XML e executo as miñas consultas. E hasta aquí a explicación básica de como traballar co SXDB. Bueno, acordádevos que cando acabedes todo, cerramos aquí, eu cerraría todos os sistemas e para que non se nos bloquee, porque a veces isto bloquea, se boa cousa, tirar abaixo o servidor con un DAO. Con un DAO, tiramos abaixo o servidor, esperamos que se nos cerre e xa quedaría todo listo.